A Feira de Santos de Abadín convocou un ano máis en Contán os mellores exemplares de vacún e cabalar da zona, sen esquecer o gando miúdo. Unha cita centenaria que este ano malia a choiva non desmereceu as precedentes. Este ano é das feiras máis grandes que vin. A poder de chover foi unha feira moi boa, de moita vida. As cifras corroboran o dito por este veciño, centos de persoas e medio millar de reses. Esta é unha feira sobre todo dedicada ao gando. De feito foi como empezou. Ven xente de toda a provincia, de toda Galicia, de Asturias, León, Santander incluso. Temos as feiras quincenales, que sí que hai ganado e tal, pero claro, non é un número comparable co de hoxe. Dende hai 2 décadas este gandeiro de Galgao baixa a Gontán cos seus poldros. Este ano véndense ben. Este ano véndense ben. Non hai queixa. Foi recoñecido como o gandeiro con maior número de exemplares equinos, trouxo 15 e podería traer máis. O problema grande é o lobo, a causa de que está deixando todo vacío. A min, casualmente, comerome 30. Ali a varios veciños comeron 2, 3, 4, según. Na parroquia de Candia, Segismundo ten unha explotación familiar de gando vacún, cabalar e caprino. Aquí hoy temos sobre 50 reses de vacuno e 20 poltros e 230 cabras. Aquí temos. A súa filla acadou o primeiro premio a mellor cría bovina no concurso que promove o Concello de Abadín. A Feira de Santos coñece a ben. Casi desde que empecé a andar con meu pai, sempre. Todos os anos, de feito, casi nacín aquí xa, todos os anos con meu pai aquí. A de Santos é tamén unha feira de produtos autóctonos e artesáns. Este ano acudiron 40 produtores locais e artesáns, queixos, mel, licores, castañas, derivados do porco e, por suposto, grelos. Eu normalmente veño á feira do grelo. Eso depende algo da climatología. Na do grelo hai moita xente, pero claro, a de Santos é máis grande. Como é tradición, mesmo antes da hora do xantar, polvo e churrasco sen saír do recinto feiral.